E non entendemos por que agora a señora Corina Porro manifesta que non quere debatir a tres, é dicir, debatir con todas as forzas políticas que hoxe temos representación no Concello. Sí creo que hai unha razón para isto. A señora Corina Porro non quere debatir, ten medo a debatir, porque estuvo 4 anos absolutamente calada nos grandes temas da cidade, estuvo 4 anos donde non se veu nin se apareceu cando se trataba de defender temas moi importantes para esta cidade, e ademais ten medo porque tampouco ten propostas que debatir e que poñer en riba da mesa para esta cidade, como ten demostrado tamén os 2 anos ao frente da Autoridade Portuaria sin ningún tipo de proposta, sin ningún tipo de planificación para o Porto de Vigo. O BNG vai a reclamar que non se lle pode furtar aos vigueses e viguesas que coñezan os seus plantexamentos, os plantexamentos das tres forzas políticas que temos hoxe representación municipal. O BNG ten demostrado a súa capacidade sempre para estar donde calquer medio así o solicita, para debatir con quen faga falta, porque creemos que algo moi importante en unhas eleccións é que os candidatos e as candidatas temos que dar a cara e explicar cales son as nosas propostas.